comezamos, son as 8:10, xa deixamos transcurrir 10 minutillos de cortesía por se alguén se despistaba. Bueno, pues nada, como sempre, agradecervos que esteades aquí con nos hoxe, noutra charla, noutro faladoiro dentro deste ciclo adicado ao mundo da comunicación. Bueno, pues creo que ademais moi ben traído nos momentos nos que nos movemos, visto que se ve, ¿no? O que está ocurrindo nos medios e como se utilizan os medios para, bueno, para crear opinión eficaz. Bueno, eu quería poñernos en contexto un pouco sobre o que vamos a ter hoxe aquí. Como sabedes, vivimos nunha era de información infinita, pero tamén, na verdade, máis frágil. Cada día, miles de noticias, titulares, vídeos e mensaxes atravesan as nosas pantallas a unha velocidade que apenas nos deixa tempo para parpadear, e moito menos para pensar. Neste torrente de datos, a desinformación atopou o seu mellor caldo de cultivo. Non é un fenómeno novo. A mentira acompañou sempre a comunicación humana, pero si é novo o seu poder de diseminación masiva, instantánea e a miúdo anónima. As fake news xa non son só un problema puntual, convertéronse nunha estrategia política, nun negocio lucrativo e nunha arma de manipulación emocional. E as redes sociais, cos seus algoritmos deseñados para premiar o que indigna ou sorprende por riba do que contrasta, actúan como amplificadores perfectos da confusión. O resultado é unha cidadanía sobreexposta pero mal informada, hiperconectada pero illada en murallas ideolóxicas, e sobre todo vulnerable á mentira repetida ata converterse en certeza. Nesta paisaxe de ruído e escepticismo, o xornalismo serio, o que doe, o que custa, o que verifica, o que contextualiza e o que asume a responsabilidade de contar o que realmente ocorre, enfrontase a unha paradoxa cruel. Nunca foi tan necesario e nunca foi tan desprezado ou posto en dúbida. Porén, sen ele, o pensamento crítico non é posible, porque pensar críticamente non consiste en desconfiar de todo o sistema, senón en saber distinguir unha fonte fiable dun bulo, un dato contrastado dunha opinión interesada, un relato honesto dunha propaganda ben maquillada. E esa distinción só a pode ensinar un xornalismo con mayúscula, o que investiga, o que pregunta, o que se equivoca e rectifica, o que non teme dicir, aínda non o sabemos. Por todo isto, hoxe temos o privilexio de contar unha xornalista que encarna todo o contrario da desinformación. Falo de alguén que construíu a súa carreira sobre a base da exixencia, o rigor e a honestidade intelectual. Unha profesional que soubo moverse entre a política máis complexa e a dor máis humana sen perder nunca a brúxula dos feitos. Hoxe temos con nós, a quen lle quero agradecer a súa presencia no IEM, no Instituto dos Millóns, a Teresa Navarza. A Teresa Navarza trasladárona a Pontevedra, cando era moi pequeniña, naceu en Santiago de Compostela, trasladárona a Pontevedra desde moi pequeniña, con un mes de vida, e logo trasladouse a Ibiza, donde empezou ali a facer o seu bacharelato, que rematou en Santiago de Compostela, no Luís Rosalía de Castro. Ali tivo como profesor a Antón Fraguas. Estudiou francés e Dereito, sin licenciarse, e practicou atletismo. Comezou a traballar en 1965 na cadena SER como locutora, e aos poucos anos traballou como periodista locutora facendo reportaxes para o informativo Hora 25, así como noutras emisións da cadena, como Matinal Cadena SER ou os 40 principales. A partir de 1973 pasou a traballar na Televisión Española, no seu centro de Santiago de Compostela, baixo a dirección do periodista Luis Mariñas. Este traballo foi simultáneo co seu contrato radiofónico na cadena SER. Durante eses anos convertiuse no primeiro rostro da televisión en galego,
ao presentar o telexornal da desconexión autonómica Panorama de Galicia. A partir de 1980 xa só traballou exclusivamente para a televisión. En 1984, cando o Centro Territorial de Televisión Española estaba dirixido por Alexandre Cribeiro, Navaza conseguiu especial resonancia por ser a encargada de retransmitir a chegada dos restos de Castelao a Galicia, que se desenvolveu con gran polémica polas manifestacións e protestas e as cargas policiais. Durante a retransmisión, Navaza leu pasaxes de Sempre en Galiza e incluso un artigo de Uxío Moneira. Como consecuencia daquela retransmisión, o propio Cribeiro dimitiu como director do Centro Territorial. A visibilidade de Navaza como cara do nacionalismo galego foi a máis naqueles anos. Durante unha manifestación contra a reconversión naval de Ferrol, Navaza leu o manifesto de Peche e deixou de presentar o telediario o día seguinte, en 1979. Chegou a ser representante do BNG no Consello de Administración da Compañía de Radio Televisión de Galicia en 1994, posto que se converteu, posto que conservou ata 2002. Ao volver o seu posto de traballo en Televisión Española, mantiverona, entre comillas, nunha mesa sin luz, nin ordenador e sin deixar a traballar. Xubilouse anticipadamente en 2007 en Televisión Española no marco duns plans de reestructuración do cadro de empregados. Tamén colaborou en medios escritos como A Voz de Galicia, Nosa Terra, Xornal de Galicia e o Correo Galego. Foi, ademais, un importante portavoz do movimento feminista en Galicia, participou na fundación da Asociación Galega da Muller e da revista do pensamento feminista Andaina. Tamén encabezou distintas manifestacións por o dereito ao aborto, contra a violencia de xénero, etc. Teresa Navaza recibiu diversos recoñecementos públicos polo seu traballo, foi homenaxeada nunha xornada do Consello da Cultura Galega, recibiu o premio Bueno e Generoso da Asociación de Escritores en Lingua Galega en 2015 e o ano seguinte renunciou ao seu premio, a un premio ofrecido por a Xunta de Galicia con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Según manifestou en solidaridade coas compañeiras de Televisión Española pola súa situación que están sufrindo e polo declive que nunha televisión como a Televisión Española se viña sufrindo, viña conseguindo cotas de credibilidade moi altas, por resultados e altas audiencias. En novembro de 2023 recibiu o segundo premio de honor Dolores Ben, un galardón que a Asociación Galega de Produtores Independentes concede, a GAPI, e que destacou que era unha periodista imprescindible e o primeiro rostro da televisión en galego, pioneira da radio e da televisión galega e un dos primeiros nomes femininos en entrar nas redaccións do mundo. Teresa Navaza é xornalista de vocación e de oficio. O seu ollar percorreu escenarios de conflicto e de poder, pero sempre cunha seña de identidade, a obsesión pola verdade sen adxetivos. Quen a coñece sabe ben que non concede un só titular sen telo contrastado, que non publica unha liña que non pode defender con probas, e que entende que o xornalismo como un servizo público, non como un espectáculo. Nun tempo no que moitos confunden opinar con informar, e no que a velocidade se convertiu na única virtude, Teresa representa a pausa necesaria, a dúbida metódica, a pregunta incómoda. É o antídoto vivinte contra a posverdade. Por iso, para falar hoxe de desinformación, manipulación mediática e do papel do xornalismo na construción dunha cidadanía crítica, non podíamos traer aquí a un gurú das redes, nin a un teórico da comunicación, nin a un algoritmo. Necesitábamos a alguén que puxese o corpo e a sinatura na trincheira dos feitos. Así que, Teresa, moitas gracias por vir. Sinto si vos di un pouco a lata, pero, como vedes, presentar a Teresa é complexo por a súa dilatada e activa actividade que desenvolveu e deixo-vos sin máis con Teresa. Boa tarde, moitísimas gracias. Todo iso da presentación é porque teño moitos anos. Entón, cando tes moitos anos, que cumplín o 2 de xaneiro 79, pois claro,
eso se dilata. Hai unha cousa que estudiei primeiro de bacharelato en Pontevedra e o director era Filina Valverde e todos os venres, primeiro de cada mes, tiñamos que ir a misa, comulgar e logo nos daban un chocolate. E sí que lembro de Pontevedra, que vivín ali hasta os 11 anos cumplidos, as miñas clases casi irmás tan perseguidas as irmás Poza. E a mí me parece que o traballo da pedagogía e que hai profesores, ahora vou a saudar a este club, a esta asociación, a este estudio, Instituto de Estudios do Val Miñor, e quero dar as gracias a Juan, a Bruno e a Camino Noia e a Xulián Maure e a todos ustedes, porque con este día maravilloso que estén aquí, pois é unha honra e un placer e decir que estamos con persoas, eu diría, que inteligentes, curiosas e que queren saber. Antes de dar paso a este pequeno vídeo de 3 minutos aproximadamente, quería decir que estamos, para min, nunha época que pensei que non me tocaría vivir, porque eu traballei co franquismo, posfranquismo, a laudeada transición e esta democracia débil. Digo débil porque Franco morreu na cama, pero o franquismo non morreu con Franco. E hai franquismo na xudicatura, hai franquismo no exército, hai moito franquismo nos medios de comunicación, e digo que estamos nunha época non de dereitas nin de esquerdas, estamos nunha época de democracia ou non democracia. E creo que se está atacando a democracia pola base máis sólida, dicindo que queren que melloremos. E penso que nos queren levar a aquela época oscura, donde me dá pena que non haxe xente nova que pensa que dice que non poden falar. Que concepto teñen das dictaduras en Latinoamérica, donde calquera se pode poñer en riba dunha banqueta e chamarlle dictador a quen preside o país e non lle pasa absolutamente nada? Eso con Franco non pasaba. Si te dicías algo, pois acababas nun calabozo e non volvías a túa casa. E eu viví na radio, o maio do 68, foi antes en Compostela, e a Radio Galicia da SER estaba fronte á facultade era de todo menos de medicina e farmacia. E vin como, nunca vin, eu era moi nova, empezaba a traballar na radio, tantas forzas de orde armadas hasta aquí, entraron na universidade, o que a universidade non poden entrar as forzas de orde público, e como sacaban da universidade os e as estudiantes que pedían unha universidade máis democrática e unha sociedade máis libre. Galicia, para mí, tristemente, sigue sendo tamén un laboratorio de ideas. Xa o demostrou Feijóo, cando tiñamos un goberno bipartito, PSOE e BNG, cando empezaron ca manipulación que ahora están tendo en Madrid, con Sánchez e con Zapatero, co fiscal xeral, que votaron con unha sentencia falsa e uns argumentos falsos. E digo que Feijóo utilizou Galicia como laboratorio cando acusou a Touriño de todo o peor que se pode decir, pero para min o peor foi con Quintana. Eu non teño carne do BNG, pero de corazón me sinto nacionalista de esquerdas, pero digo que é unha situación de democracia ou non democracia. E a Quintana acusou-no o seu aparato. Feijóo, teño aquí, ora é posible que vayan a un xuicio a Xunta de Feijóo, a banca e el Correo Gallego, con cartos públicos derrochados para un xornal non nesta etapa que é de prensa ibérica, da etapa anterior, con todos os indicios de criminalidade, anos os traballadores sin cobrar e recibindo o director del Correo Gallego cartos da Xunta, a banca quitándolle 6 millóns de euros de débeda, Facenda non cobraba, os acreedores non cobraban e os traballadores sin cobrar 2 anos. Un proceso durísimo. El Correo Gallego doulle, xa me estou pasando este tema para despois, pero xa o digo agora, o nomeamento de galego do ano a Romai Becaría, que era o gran mentor de Feijóo. E Feijóo
que casi eso non se ha publicado en ninguna parte cando levaba a sanidade e paseaba con Marcial Dourado. Dourado era o único que non sabía que era narcotraficante, empezara con contrabando, que tamén era ilegal, pero pasou anos con él e vivía na súa casa e veraneaba, pero tamén en inverno. Concedeulle a concesión para todos os Sergas de Galicia de gasóleo, do gasóleo. Bueno, eu pese este ambiente pesimista e de decir que está pasando neste país, son unha pesimista esperanzada e ilusionada. Confío moitísimo na ciudadanía, na xuventude. Confío en que desapareza esta brétema de oscuridade e de mentiras que nos asoballan. E teño sempre moi presente Albert Camus no seu libriño de ensaios O verán, onde escribe: no medio do inverno descubrín que había no meu interior un verán invencible. Creo que a cidadanía podemos ser invencibles cada un na súa actitude, na súa actividade. E quero resaltar a importancia da memoria, de recuperar a memoria histórica, a memoria democrática. Sen memoria somos súbditos, persoas sometidas, ignorantes, acríticos, e un pobo sen memoria é un pobo sen alma. A memoria é o gran exercicio de resistencia e de liberdade. Eu, profesionalmente, empecé a traballar en Radio Galicia, que foi Unión Radio, que se crea. É a primeira emisora de radio, porque ten relación con Castelao. É a primeira emisora de radio que se crea en Galiza no ano 1933, sobre todo para falar de galeguismo e para falar a campaña a prol do Estatuto de Autonomía. Unión Radio, no ano 33, a poboación era moi analfabeta, nun tanto por cento moi elevado. Por lo tanto, a radio tiña unha razón de ser extraordinaria. E había unhos irmáns que eran os Portela Seijo, que eran unhos manitas na cousa da electrónica e da técnica, e conseguiron facer esa radio sin fíos, que fai esa campaña a prol do Estatuto de Autonomía. E imaginade, e permitídeme o tuteo, que en 1933 en Unión Radio, que logo será Radio Galicia, da cadena SER, participan con intensidade Castelao, Otero Pedrallo, Alexandre Bóveda, Ángel Casal, alcalde paseado logo, alcalde de Santiago, Carlos Maside, Suárez Picallo, Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac Díaz Pardo, Manuel Veigas, o pai de Xosé Manuel, e Xosé Mosquera, o vello dos contos, que era o non va máis, sería hoxe o persoeiro importante dos medios de comunicación e das redes sociais. E esa campaña, por primeira vez, chega a través aos emigrantes que están en Buenos Aires, a través de Radio Espléndido. Eu creo que aí, cando decía que pena que a xente nova non se podía dar noticias, había que conectar co parte de Radio Nacional todos os días a mediodía e pola noite. Foi horrible. É dicir, en Semana Santa, se te ocurría reír, eu un día, non en Semana Santa, tiñas que poñer un disco de música clásica e non se podía falar de nada, todo día un disco de música clásica. As emisións acababan ás 12 da noite. E un día me lembro que puxen o disco que acababa de sacar, Concha Velasco, de La Chica Yeye, e o teléfono empezou a sonar que casi se paraliza, porque menos bonita chamarme de todo, desde puta para arriba, por poñer esa música. Eran tempos tenebrosos, e cando escoito a extrema dereita e a dereita extrema con ese programa de que nos van a salvar, nos levan a las catacumbas, é dicir, están contra a Constitución e nos venden que son os constitucionalistas con bandeiras anticonstitucionais. Queren suprimir desde la Constitución, las autonomías, ilegalizar los partidos políticos. Bueno, en fin,
de verdad que se superei un cancro tamén por superar isto e espero non velo, espero que con dictaduras hai censura, pero con aparente democracia hai manipulación, tergiversación, aconchamento das noticias que non queren que ves. E fíxate, pensade, por exemplo, en Brasil, e como a xustiza, a Lula, o presidente, o meteu na cadea tantos anos de maneira injusta, para que Bolsonaro, apoiado por las iglesias evangelistas, chegara ao poder, e iso foi unha desfeita, como está pasando en Argentina con Milei, o trumpismo, a onde nos leva. E eu penso, e que pasaría aquí con nós se Televisión Española non existise? Digo, a nivel estatal, porque é onde hai mesas, tertulias plurais, hai xente de todo o abano de ideoloxías. Que está pasando na tele galega, que pasaremos inmediatamente, pois non hai, é dicir, nas tertulias só salen a xente partidaria do Partido Popular. Os traballadores pois están a maioría con baixas, enfermos, física e psíquicamente, teñen sentencias desfavorables, os directivos, se saltaron todas as leis, hubo 2 iniciativas legislativas populares, unha no ano 2000 e outra acaba de ser recente. Tive unha honra de defender esa iniciativa no Parlamento galego e se saltan a lei. Antes se nomeaba director xeral da CRTVG, eu non digo CESAGA, que é o nome actual, porque non o coñece ninguén e a mí me parece un fondo buitre decir CESAGA, eu digo CRTVG. E se elixía por 2/3 do Parlamento de Galicia. Agora acaban de nomear unha señora que é peor, máis do mesmo, pero sin aprobación do PSOE e do Bloque, a dedo, como está pasando co Centro Galego de Arte Contemporánea, está pasando ca educación, que dicen que ten que ser neutral, e neutral non se lle pode falar aos nenos do genocidio de Gaza, ni do que acontece o de Altri. Bueno, entonces quero ir a este tema. En información, si quieres tener un código deontolóxico e traballar nun medio público, en todos os medios, pero sobre todo nos medios públicos se deben á cidadanía onde están implantados. Entón, o povo é o único propietario dese medio e non o partido que goberna, sexan as siglas que sexan, pero agora nos toca, e desde hai anos, o Partido Popular. E eu digo, cando chegan os restos de Castelao a Galicia, se confluen, e digo si, por exemplo, se lles enche a boca o poder de que xa dan premios Castelao e o ano Castelao, pero quero deixar a reflexión en voz alta. A obra plástica de Castelao pode ser contemplada na súa totalidade nun museo nacional, e cando digo nacional, digo deste país. Por que se negou a considerar a Castelao o primeiro presidente de Galiza co gallo do 75 aniversario da súa morte? Por que a súa obra literaria e plástica non se ensina no ensino e só depende da vontade do mestre, do docente que dá esa clase? Por que a figura plástica de Castelao está eliminada da Facultade de Belas Artes de Vigo? Non hai neutralidade. Imposible acceder a unha edición completa das súas obras en librerías. A primeira edición do Estado español de Sempre en Galiza, un pouco a biblia política do galeguismo, do nacionalismo neste país, foi realizada por unha editorial española, a Cal, en 1977. Hai medallas Castelao que se deron a persoas que están nas antípodas do ideario político e social de Castelao. Non só nas antípodas, sino beligerantes coa lingua e a cultura deste país. Isto acontece a chegada en 1984, cando só había unha televisión en España, que era a Televisión Española. A Televisión Galega nace
un ano e un mes despois, en xullo de 1985. Cal era o ambiente cando se decide que veñen os restos de Castelao? Pois hai unha gran controversia no país. A maioría da cidadanía pensa que non se reúnen as condicións para que Castelao volva a este país. Morreu como exiliado político defendendo a República, a independencia galega como sociedade, como país, como liberdade para a súa cultura e a súa lingua. Era pacifista. Estaría horrorizado de ver como Candia, a señora que chega á alcaldía de Lugo, pasando por riba dos cadáveres de 3 socialistas mortos, o primeiro que fai é eliminar a bandeira palestina do Concello de Lugo e suprimir a dotación económica ao idioma galego, a lengua galega. Por que nese reparto de cartos como institución o goberno galego dá os medios de comunicación galegos, sobre todo que empreguen un galego? Por que hai un medio que é o único que publica todo en galego e nunca recibe un euro? Chámase Nos Diario. A situación da CRTVG é tremenda. É dicir, os medios públicos morren. Non hai un medio público. E para min, as mulleres e os homes que están peleando, incluso agora parou un pouco, pero que están peleando a costa da súa saúde e na defensa de todos nós, dixenme un día nun acto público, están, para mí, na mitoloxía de heróis deste país e quedaron fascinados. Me parece que non estaban pelexando por cobrar unha nómina máis mellor, sino que a cidadanía tivese información veraz e plural. Pero fíxate que a cidadanía, digo que eu confío, porque a raíz do tema flagrante de Altre, a audiencia da radio e a televisión galega caeu tanto que está en mínimos históricos. Nunca tan poucas persoas escoitaron a radio galega nin viron a televisión galega. Cando acontece o de Altre, cando conectan coa radio e a tele galega e ven que manipulan a información, que non lles queda máis remedio, porque o povo está na rúa manifestándose, poñer algo, lle dedican o triple de tempo a representantes da empresa que quere colocar Altre. Bueno, cando o 84 volvo ao meollo, me disperso moitísimo. No 84, cando ven Castelao, que pasa en televisión española en Galicia? É o ano 84, está o PSOE no poder desde o ano 82, está Felipe González. Claro que lo de Felipe González e Aznar, menudos xarróns chinos, pero por favor. Bueno, entón, en o 84, é director do Centro Territorial de Televisión Española Alexandre Cribeiro, que é pontevedrés. O seu pai é un mestre exiliado, represaliado, grazas, represaliado. Ele se chama Alexandre por Alexandre Bóveda, que é o seu padriño, e o seu pai era amigo de Castelao. E ele sempre se declarou, Alexandre Cribeiro, un marxista nacionalista. E Alexandre Cribeiro, con compañeiros como de memoria, Herminio Barreiro, Ferri, Bernardino Graña, Ramón Lourenzo, como estudiantes universitarios en Madrid, montan Brais Pinto, que é unha asociación en defensa da cultura e lingua do país e que analizaban que estaba pasando en Galicia. Entonces, ele está e decide que nós imos facer esa retransmisión en directo. E a mí me encarga esa parte de cando sale o cadaleito do aeroporto Rosalía de Castro, antes la Bacolla, hasta que chegue a San Domingos de Bonaval. E pregunto, me dice toda a liberdade para decir o que queiras. E o meu problema é decir que vou contar, de que vou falar. Do Castelao de os vellos non deben namorarse, do Castelao artista plástico. Non, falemos do Castelao político que queren agochar e eliminar, querían enterralo definitivamente. Acababan de expulsar do Parlamento galego a Bautista Álvarez, Lois Dieguez e Claudio López Garrido porque non xuraran a Constitución con efecto retroactivo.
Bueno, entón, o ambiente en Compostela e con isto de Castelao era horroroso. Entón, lembro que logo estaba nos bares todo o mundo ca televisión, porque era a única televisión, e o ambiente era tremendo. E o Xio Nogueira, uns días antes da chegada dos restos, vai ao centro que estaba no Obradoiro, na Plaza do Obradoiro, no edificio de Raxoi, onde hoxe está o Consello da Cultura Galega, pero nunhas condicións, non a maravilla que ten hoxe o Consello da Cultura, non había ni ascensor, pero bueno, aquelo estaba nunhas condicións pésimas, pero estábamos ali. Realmente era o maior escenario, o mellor plató era que salías ao balcón e poñías unha cama e todo acontecía ali na Plaza do Obradoiro. Bueno, pois, o Xio Nogueira encargalle Cribeiro que grave o poema A oración laica, digo eu, de Ramón Cabanillas, de Irmán Daniel, bueno, xa sabedes o poema. E o Xio Nogueira grava 3 veces ese poema e escolle o segundo. E cando chega os restos de Castelao, Televisión Española, un equipo de como 70 personas, e podo contarvos que había persoas entre os traballadores de todas as ideoloxías, o sea, un deles estaría con Santiago Abascal, pero ante todo estaba a profesionalidade de amosar o que estaba acontecendo. E entón había 2 realizadores, 2 unidades móviles, unha no aeroporto que retransmite un pouco, ali se monta un barullo que non se dá a coñecer moito, que non deixan entrar a xente galeguista e comunista que chegaban de Ferrol e de Vigo, entre eles estaba o profesor Alonso Montero, e montan un Cristo ali fora porque non nos deixan entrar, e outra unidade móvil estaba onde hoxe está o Centro Galego de Arte Contemporánea, onde eu estou, os monitores vendo todo o que acontece. Quero decir que eu leo partes do Sempre en Galiza, que selecciono, algúns textos de Valentín Paz Andrade, de Castelao na luz e na sombra, de Luis Soto, que foi secretario de Castelao e o acompañou por Estados Unidos, por Cuba. E bueno, e está o poema que eu digo que cando estou na unidade móvil se abre a porta e é o Xio Nogueira con unha folla de libreta pero rayada con unha letra que era moi indescifrable, maravillosa letra do Xio, e me dice, Teresa, mira, para ti en primicia, que levo isto para os periódicos aquí, as delegacións, para que mañá mo publiquen, pero ti a ver se podes ler en primicia. E o texto era Castelao nacionalista galego, e eu leíno con dificultades porque coa emoción ali leíno. O día seguinte non saí nada publicado en ningún medio, porque foi censurado hasta pasados bastantes anos. Luis Cochón, amigo de Xio Nogueira, que era profesor de literatura no Rosalía de Castro, fixo un libro cos artigos censurados de Xio Nogueira, e un era ese artigo que está na Fundación no Courel. Bueno, quero dicir que o ambiente era tremendo, e eu fago a miña retransmisión, e ides ver un fragmentito. E o día seguinte, unha persoa que era do mundo da cultura escribiu nun xornal: unha terrorista retransmitió la llegada de los restos de Castelao. Entón, claro, acontece unha cousa, para cando falo de censura, de manipulación, isto é o que existe. É dicir, si eres do mundo da cultura e non coñeces eso, pois é grave. Pero moito máis grave é que, sabendo que é certo o que se está contando, ti estás negando. E claro, o realizador que estaba dirixindo a cámara as imaxes do que a forte represión policial, con xente que tivo que ir ao hospital, aí se ve, non furta ninguna imaxe, e iso está en directo e sale todo. Pero, si queres, podemos poñer o vídeo. Si queredes poñer o vídeo, podemos poñerlo. Cando Castelao fai as famosas caricaturas publicadas no Faro de Vigo, cando fai os primeiros debuxos nun periódico de Rianxo, cando pinta os primeiros cadros, cando escribe os limiares artigos, Castelao é definitivamente un revolucionario. El trata, a través da súa arte maravillosa, de escangallar o caciquismo,
de destruir definitivamente as vellas concepcións conservadoras, reaccionarias, opresoras dun pobo sinxelo, traballador que merecía millor sorte. Cando Risco era alguén, como decía Castelao, ensinoulle a todos que Galicia é unha nación. Castelao matinaba en Boston, en Filadelfia, en Santiago de Cuba, por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito á súa autodeterminación. Aquí está, señores e señoras, xa teñen nas súas imaxes o principio da comitiva e os enfrentamentos. Son imaxes que non necesitan palabras. Señores, señoras, a policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país, e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. As imaxes non necesitan comentarios. Castelao era un nacionalista galego, era consciente do que era, da súa propia patria, da súa propia nación, da súa propia lingua, de todo o que é máis sagrado, porque é o máis fondamente propio e nos ven de lonxe, case que de sempre, dos antepasados nosos, que así nos fixeron e en nos prevalecen. Non lle cambiaron como a outros galegos, lles cambiaron a patria. Os restos de Castelao, de Uxío Noboneira, foron traguidos polos que se confesan e profesan de non nacionalistas, algúns xa de vello, outros dende hai pouco, e quixeran meter e pechar o nacionalismo galego baixo da lousa de Santo Domingo de Bonaval, xunto cos restos do seu líder histórico máis coñecido e querido e de pensamento máis actuante, e coíles enterrar a nosa esperanza. O noso máis grande e salvador soño colectivo, a liberdade e recuperación de Galicia, da súa cultura e da súa total decisión. Un canto de amor de Uxío Noboneira a Castelao, nacionalista galego. Señores, señoras, o féretro de Castelao, camiño do mosteiro de Santo Domingo de Bonaval. Ahora comprobarán que non hai berros, hai fortes aplausos de todo o público, porque Castelao está por enriba de todas as ideoloxías. Castelao é a esencia misma do noso país, da nosa nación. Perdón? ¡Qué valente! Bueno, unha pregunta que me fan continuamente, e mira, se pasaron anos, é se hoxe se podería volver a facer. Bueno, depende de que televisión, que xornalista o podía facer. Desde logo, na televisión galega non. Dou fe. Ahora xa non poño mal no fogo, non lume por ninguén, pero hoxe non. E ninguna privada tampouco. Tiven dous directores moi valientes, Alexandre Cribeiro e o primeiro, Luis Mariñas. Luis Mariñas mandaron destituíronos, non se foi porque quixo. Non gustou que empregara o galego, que contara esa Galiza urbana, con problemas, non só a Galicia do folclore, del Celta e del Deportivo, del marisco e de las rías fermosas, sino das súas problemáticas. E entón non gustou
e cesáronlo. E Alexandro Ribeiro tamén, cando se acaba esta retransmisión, cando empeza a misa, eu marcho da unidade e me vou ao centro de televisión, a Raxoi, co realizador, marchamos os dous. E cando chego, está Ribeiro agardando por min, e con vaguas nos ollos, dime, porque isto, claro, son 3 minutos, pero aquelo foi, pois, como hubo unha ameaza de bomba, se retrasou a chegada do avión, e entón hubo que estar cubrindo todo aquilo, e entón eu falo moitísimo, conto moitas cousas, pero me dice, maravilloso, emocionante, pero isto cústame o posto de traballo, porque no meu despacho desde o minuto 1 estaba o gobernador civil da Coruña, Domingo Ferreiro, e cando ti empezaches a falar, dixo, corta la retransmisión. E eu negueime. Seguiches falando e dixo, corta, pero xa de forma autoritaria. E negueime. E entón, marchou. El marchou do despacho, pero tamén marchou Ribeiro 3 meses despois, porque isto era en xuño, e en outubro mandárono para Arquivo de Madrid e desapareceu. E eu, unida, eu non me gusta facerme víctima, estas cousas a mí ninguén me puso unha pistola na cabeza para decir di isto ou di aquelo, con todos os erros que podo cometer e o trabucada que podo estar, cando fago as cousas é porque penso que esa é a misión da xente que utiliza esta profesión de xornalismo a canle ca cidadanía. A mí me parece que a situación tráxica dos medios de comunicación públicos hoxe en Galiza, en Telemadrid, a Televisión Autonómica Valenciana, Canal Sur, é tan dramática, e iso é unha amosa a febleza do sistema democrático. É dicir, non pode haber liberdade sin xornalismo veraz e plural. E non pode haber xornalismo veraz e plural sin liberdade. É dicir, son vasos comunicantes. E se a cidadanía non se dá conta de que sin uns medios públicos e medios que informen con honestidade, respetando o código que é do xornalismo, non viven nunha democracia. E se la cuelan permanentemente. É dicir, cando se presenta esta segunda, a situación da, bueno, Ribeiro se marcha, me mete nun fallado, sin luz, os da estrada, que famobles se ofrecen a levarme unha mesa, e eu digo, non pasa nada absolutamente, pero eu penso que o enemigo non é darlle nin a ventaxa de que te vexa triste. Eu creo que a alegría é unha arma tan potente de ánimo e de contagio que eso, ainda que chegues a casa e te deis cabezadas coa parede, no traballo e no sitio onde estás, nunca debes de amosar que te están facendo dano. Para mí, o gran triunfo personal, que unha das persoas que cizañou cos diferentes directivos de Televisión Española en Galicia, nunha reunión de amigos que tiñan un grupo musical e xogaban, chorou dicindo que hai que facerlle a esa muller para que se asionlle, pida papás e pase polo aro e acepte o que hai que facer. Entón, como creo que os xornalistas somos cidadáns como os médicos, os arquitectos, os profesores, os mestres, non estás nunha burbulla aillado da sociedade na que te tocou vivir. Non hai nin parcialidade nin neutralidade, hai honestidade e ser leal co pobo no que vives e no que traballas. Hai persoas que se deixan comprar pois por a mellor por un posto de traballo en Madrid, por unha publicación que podas facer, por un cargo, porque o poder e os cartos gustan moito e te metes nunha voráxine que é tremenda, pero eu penso que te tens que dedicar a outra cosa. É dicir, hai un código de lealdade co povo que sirves e é contarle o que está pasando po Saltre, coas minas, coa sanidade, co ensino, con moitas cousas. E por que nace a Televisión Autonómica? Porque Xosé Luis Barreiro Rivas, que é dos que protestaron cando fixemos esta retransmisión, dixo, lo peor foi lo de la Televisión Española, manipulando, e isto era en directo, non? E claro, traxe un cuadernillo que se publicou en Nós sobre
foi a primeira vez que o escribín, saíron en 18 cuadernillos, o meu era o 17, crónica dun regreso histórico, que conto prácticamente as persoas que lle gustou, a que non lle gustou, a que decían que efectivamente non era o momento de traer a Castelao, os que decían que sí, bueno, e aí relato, non? Está Cribeiro, aquí, un ano antes en Pontevedra, digo aquí porque no sur, cando era Rivas, o alcalde, que en aquel momento era Alianza Popular, pero logo foi o Partido Popular, prohibiu que se puxera un busto de Castelao na praza, no Xardín de Santa María, que se fixera por suscripción popular e que fixo buciños. Entón, eu lembro que hubo un acto de amigos da cidade de Pontevedra, un ano antes da chegada dos restos, para protestar, se fixo ali un acto que eu participei, tamén en Beiras, e logo ese busto se le levou a casa familiar de Dios mío, que agora confundo Moaña, que era ai, Dios mío, teño aquí non a Rianxo, non, que era non sei se por esta Carmen Vidal Carmen, te lembras onde se levou o busto que había un alcalde que era a Moaña, por favor, levouse a Moaña hasta que Pontevedra, por Dios, moitísimas gracias porque se me queda que incluso hubo un xantar de moitísimas que os pais de Silríos tiñan ali como un restaurante e comemos ali, pero que a cabeza son tantas cousas e tantos anos, bueno, nace a CRTVG, dice, para informar con veracidade, con pluralidade e respeto ao país, para defender a cultura e a lingua do país. Bueno, e entón eso se empeza a deteriorar, porque os partidos políticos, cando son oposición normalmente, dicen que cando cheguen ao poder, a televisión e a radio pública van a ser plurais, veraces e informar. Pero, pois, eu estive no Consello de Administración en proposta do BNG 8 anos, do 94 ao 98, no 98 ao 2002. E esa Fraga era o presidente da Xunta. E o PSOE e o Bloque éramos minoría, a maioría era o Partido Popular. E entón me decía o portavoz do Partido Popular, o señor Iravedra Lestal, o seu alcume era el pistolero de Cacharro Pardo. E non deixaba bailar a ninguén, pois estaba Alfredo Conde, Pui Muñoz, o pai de Pedro. Bueno, non falaban. E me decían, estamos de acordo con que propós para a televisión e a radio galega. Pero o patrón era Fraga, dicía que isto era a xoia da corona e a televisión. A radio ainda colaba, pero non moito. Pero a televisión non se tocaba. Entón salía permanentemente Manuel Fraga e Ibarne contestando, nunca se sabía a quen, porque non se poñían nin os deputados e deputadas do PSOE ni do Bloque facendo a pregunta correspondiente e el contestaba. Nunca sabíamos a quen contestaba. Entón, cando iban a las reuniones do Consello a dar explicacións, decía, oiga, eu ao principio non decía, iba por cosas profesionais os programas, pero chegou un momento e digo, oiga, pero mire, el PSOE e el Bloque non sae nunca. Como que non sale? Aquí a 1 da mañá, en horarios pornográficos e para falar o de arquitectura e de moda galega, pero nunca da política, da educación e da sanidade. A situación na CRTVG se deteriorou tantísimo, está en unha situación tan dramática, que é imposible nestes momentos ver a televisión e escoitar a radio. Pero son de un cutrerío tan inmenso que incluso lle furtaron unha homenaxe de vida a Begoña Camaño, xornalista que traballou na Radio Galega, xornalista que foi presidenta do Comité Intercentros e Comité pola CIGA, ali na Radio Galega, hasta cutres nesa homenaxe. E logo louban os profesionais cando morren, pero primeiro, cando viven, los machacan, os están pasando da televisión a radio, de traballos que non se corresponden co que les acostuman facer. É dicir, unha situación de verdade que non quero asustar, pero realmente están buscando que diga a cidadanía para o que conta, millor que a pechen.
É dicir, privatizala total e absolutamente. E ahora están entusiasmados porque van facer unha especie de supervivientes con cregos. Sí, van a facer un programa, bueno, non de supervivientes que leven a unha praia, non? E liguen, pero van a facer un serial con cregos neste país. E entón xa me estou asustando a ver que é o que pode pasar. E quedan tantos? E quedan tantos para facer? Pois non sei, digo, debe de ser pouco, debe de ir por los seminarios buscando os poucos que quedan. Porque é decir, os cregos que eu coñecí e que traballaron por este país, pois estaban coa teoloxía da liberación, con Irimia, é dicir, Chao Rego, bueno, todos, non podo decir os nomes, non? Pero o da televisión galega, é dicir, o poder están tan nubilados con esa maioría absoluta que creen que son os capaces daqueles campos de algodón de América, co látigo, e é dicir, non hai ninguén que non respire polo Partido Popular. Bueno, de momento aquí non temos Vox, pero xa co que hai, claro, porque si dis, o Partido Popular non é Vox, pero Vox estaba no PP, pero se ti asumes o seu relatorio, o seu ideario, eres Vox. É dicir, como os inmigrantes, é dicir, eu creo que se Castelao vivise, que viviu unha doble inmigración, cando é neno, con 10 anos, de ir ca súa nai, con Xoaquina, a Argentina para coñecer o pai que nunca vira, porque era un bebé cando o seu pai marcha, e vai por asuntos económicos, un emigrante económico, e se volve, porque aquelo a súa nai non se adaptaba, aquela era unha situación tremenda, e o seu pai se dá conta, o ten ali na pulpería, que era como un colmado, non? E Castelao, pois, de neno, non pesaba, botaba ollo e dixo, este non naceu para estar detrás de un mostrador. Bueno, volven a Galicia e quero decir, cando se perde, cando hai un golpe militar e el sigue defendendo a República e se va como exiliado político e dice, teño a impresión de que unha fada me persigue e que vou a envellecer e morrer donde pasei a miña infancia, hasta os 14 anos e donde naceron as miñas irmás. E el, en un momento dado, dice, estou convencido de que nunca poderei voltar a Galiza con dignidade. É dicir, e morre no ano 50, me contaban que cando Mari Carmen Krukenberg vai en viaxe de lúa de mel a Buenos Aires, fai un recorrido por Latinoamérica a través de amigos de Arturo Cuadrado, leva a casa de Castelao e Castelao ao hospital e Castelao se emociona e a preocupación de Castelao era, Mari Carmen, contame como está funcionando a xente nova en Galiza. Era a súa obsesión Galiza, a xente nova. Ele aspiraba en aqueles anos montar no Ádogo Galego unha especie de cooperativismo como en Dinamarca. Bueno, entón Mari Carmen me decía que vivía e suspiraba por o tema de Galicia. Eu defendo tamén moitísimo a figura de Virxinia Pereira. Teño escoitado de que, bueno, era unha señorita da estrada, que, bueno, iba de señoraria. Non. Virxinia Pereira asimilou, aceptou e compartía o ideario político de Castelao. E unha mostra é que cando Castelao morre e chega unha embaixada do goberno español franquista que dá Alfonso Molina, que hai unha rúa na Coruña, que era alcalde franquista, e Cesario González, el productor de cine vigués. Entón, e hai unha cea no Centro Galego de Bos Aires e Vicente negase a ir. E logo, cando sabe que levan a la Chacarita, onde está enterrado Castelao, que, por certo, foron 15 carrozas con cabalos cheas de coroas, milleiros de persoas acompañando, todo o contrario, o que isto foi un acto frío, co pobo de costas, o pobo. Bueno, pois cando Virxinia se entera que poñen a bandeira española en riba do féretro, monta en cólera, dice que se retira a bandeira e dice, por esa bandeira
de pus e sangue, asesinaron a miles de amigos nosos, os que non asesinaron malviviron nun exilio interior e outros no exilio exterior como a nós. Entón, Castelao morreu fiel á República, a este país. Na CDTVG hai traballadores e traballadoras que pelean a costa da saúde física e mental e de postos de traballo por unha televisión digna. Pero esa ILP, Iniciativa Legislativa Popular, que se presentou no Parlamento Galego e que se la refanfinfla, a los del Partido Popular se saltaron a lei, nomean a dedo a la directora, asinaron en pouco tempo 24.000 cidadáns deste país. E eu penso, de verdad, que penso que cada un de nós, cada muller e cada home, somos como unhas correas de alegría, de dignidade e de que en estos tempos que os medios non te informan, son moi poquinhos os que informan, pois temos que averiguar que fixeron os nosos devanceiros, que están facendo persoas maravillosas como moitas das que os que estades aquí, os que levan este instituto de estudios pelexeando por los eólicos. Polos eólicos desplazaron o Xul Luis Villares e a compañeira que era que levaba con consentimento no seu xulgado o tema dos eólicos e do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Entón, creo que temos unha barreira tan oscura que creo que cando estás nunha cola e escoitas unha cousa que te subleva, eu creo que con educación a veces hai que ensinar e explicar algo, porque senón a xente se cree que... Bueno, la CDTVG defende a galega. Conseguiron os traballadores, e isto acabo por si queredes facer alguna pregunta, sobre todo se conseguiu facer unha folga, paralizar programas sobre todo, porque para pagar favores de Feijóo e de Rajoy, un programa que iba a media mañá de actualidade, que funcionaba moi ben, pasouse a unha productora de amigos para pagar favores de Madrid e chamase O Termómetro. O Termómetro é un programa que sigue funcionando e con isto que acaba de pasar, que está pasando, pero con lo de Zapatero, tiveron durante un minuto un rótulo que dice: detido Zapatero por financiación ilegal. E entón, en vez de falar do que pode acontecer e dar unha visión plural, se poñen con unha imaxe da portavoz do goberno con el máis rancio machismo a criticar uns pendientes que levaba polo visto que eran de Coco Chanel, de Chanel, dicindo, fíjate, de cando mínimo 1.000 euros, o que non se permite o pelo de calquera, é dicir, o físico da roupa, contando mentiras, e esta é a TVG, que trae invitado a Bertín Osborne, que fala de lo cu que ten a presentadora, e le hacen gracias, lo máis casuoso sabes? E negando a xente valiosa que hai neste país, na cultura, no idioma. Hoxe acabo de ler unha entrevista que nos publica a nova directora do Consello de Cultura Galega e dice, bueno, é unha falacia isto que se está dicindo desde o goberno aquí de que o galego se está impoñendo a forza. Pero como que se está impoñendo a forza? Pero desde cando? Pero que? Pero que un neno entra nun colexio falando galego e sale falando castelán. E pois que tanto o galego. Conto unha anécdota. Unha parella amiga busca colexio en Vigo para os seus nenos cativos. 2 nenos. E entonces a unha que lle guste dice, pero mire, os meus nenos falan galego. Ai, non se preocupe, en un mes xa se esquecemos o galego. Non xa os preparamos. Bueno, e dicen desde o goberno que hai unha imposición do galego. Bueno, entón, Dolores Vilavedra comenta
que o Consello da Cultura Galega ela quera ver se se pode facer un plan para atraer a xente nova e que, ademais, é un organismo independiente do poder, e que eles queren que todo quitar e poñer e que se faga todo como eles queren. Entón, sinceramente, a min o traballo das xornalistas, as mulleres e os homens que fixeron esta campaña e que siguen facendo esta campaña de defensa dos medios públicos, deume vida, deume esperanza, confianza, pero son persoas que non se venden por un libro, por un documental, por unha película, por un cargo, por un non sei qué, por un tranquilidad, e digo, pero Dios mío, vamos a ver, e acabo, de verdad, que ahora sí que acabo, se non, xa de lo micro. Temos en Compostela unha facultade de Ciencias da Comunicación. Non se pronunciaron en ningún momento, levamos 7 anos de folga intensa e de manifestacións e de performance que fan, vamos polos 5.000 venres negros. A Facultade de Xornalismo nunca se pronunciou, nunca. Pero o triste é que vas de os alumnados que están estudiando xornalismo e audiovisual non sabían que estaba acontecendo, porque despois de moita pelexia do Comité de Defende a Galega e do Comité Intercentros, conseguiron desearlle ir a dar unha charla aos alumnos de primeiro e de segundo, que non tiñan ni idea de que era lo de la CDTVG, que fora, non sabían absolutamente nada. Pero na explicación da situación baixou un profesor que hoxe está definido como mestre de xornalistas, como unha hidra, doulle un puñetazo a un tirolle dos que falaba, tirolle o móvil, o chan. Esa é as persoas que están formando a xornalistas acríticos, servidores do poder. E entón, digo, non creades todo o que vos contan. Ali onde non hai diversidade plural, de que opinen diferente, con educación, que teñamos que decir que veña pronto o Papa en defensa dos migrantes. Un país que todos temos na nosa historia. Os meus avós paternos estiveron en Argentina e en Cuba e en La Habana. Quen non ten emigrantes? Canta xente nova con formación está desperdigada por Europa de emigrantes. Pero como é posible decir, pero incluso esquecendo o tema económico, quen cuida dos nosos maiores, quen cuida dos cativos, quen limpia as nosas casas, quen fai os traballos que non queremos facer, quen vai á albería a recoller, a traballar na agricultura. Pero incluso esquecendo iso que me parece incluso hasta indigno, por defensa dos dereitos humanos. A liberdade plural e veraz é un dereito humano que temos todos dereito. E os migrantes, por amor de Deus, esa mentira de que nos están atropellando, que están entrando a moreas, esa lei, pero se Aznar regularizou a tantos como está regularizando a Sánchez, pero que nos están contando? É dicir, pídovos que non perdades a curiosidade, o espírito crítico, que saibades ler entre líneas como cando facíamos radio e teñemos que comunicar, a ver, fiestas e contar, mientras nos permitían, e como decía Camí, nesta espesura e esta negrura temos un corazón ardente, digno, curioso e Galiza por riba de todo e con dignidade e defendendo a xente que está asoballada. Eso sempre. Moitísimas gracias. Cousas, pero verdad que escrito e xa me parei. É que hai tanto que desbrozar que isto é moi duro.